Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Neste xogo estamos todos no mesmo equipo. Hai que cultivar esta horta e recollela na cesta antes de que coman os animais ou antes de que o río quede sen auga. Na montaxe inicial colócanse as pezas de auga no río, as pezas azuis, e as 4 que sobran na nube. E aquí a un ladiño póñense estas sementes que son tomates, cenouras, patacas e grelos, que é o que se vai cultivar. Estas peciñas teñen unha función despois que explicaremos dentro un momentiño. O que se fai é, aquí no dado, hai varias caras que teñen as patacas, cenoura, grelos e tomates. Cada vez que no dado sai algo diso, por exemplo, sai un tomate, régase un tomate. Se sai un grelo, régase un grelo. E se volve saír tomate, como xa está regado, podemos regar outro diferente ou, onde está esta pinga, poñer unha semente. E a pinga vai para a nube. A auga vai do río para a horta, da horta para a nube e despois, cando chova, regresa ao río ou á horta, onde se queira. E así, regando e cultivando, van nacendo. Por exemplo, cando xa están todos os tomates listos, poñemos esta peciña aquí para saber que os tomates xa poden ir para a cesta. Podemos levalos todos xuntos ou dun en un. Cando volva a sair tomate, podemos quitar un tomate e metelo na cesta, ou podemos, se queremos facer a partida máis curtiña, poñer todos os tomates. E así cos restos destas peciñas. Cada vez que no dado saia unha espiral, colócase un animal, calquera. Están por aí debuxados, hai que buscar onde están. Por exemplo, podo poñer aquí unha lesma. Hai unha lesma, 2 caracois e 2 ratos. Se saen todos os animais, comer unha horta aos animais. Inda hai unha oportunidade, cando están os 5 postos síguese xogando, se houbera que poñer un sexto é cando acaba o xogo. E despois, comer unha horta e gañan os animais. Se conseguimos poñer todas estas peciñas na cesta, gañamos nós. E logo está a auga, que ven a axudar. Cando chove, podemos escoller entre facer que un animal escape da chuvia ou poñer 2 pingas de auga onde queiramos, tanto na horta como no río, onde nos queiramos. Como o río non pode secar, se o río ten pouquiña auga, é mellor poñelo no río, e senón axúdanos a regar. Esta é a maneira normal de xogar ao xogo. Logo hai outra maneira simplificada, que se pode empregar cando se quere facer unha partida máis curtiña, se son para pequeniños e pode parecer que lle poida costar un poquinho máis entendelo así, aínda que realmente é un xogo moi sinxeliño, fácil de comprender, pero pode simplificarse xogando sen a auga, facendo o xogo moito máis intuitivo. Estas pezas non se usan, e entón, cando se tira o dado, se sai un grelo, ponse un grelo directamente. Se sai unha pataca, ponse unha pataca. E a única diferencia que ten o xogo é que cando sai azul, no canto de poñer 2 pingas de chuvia, podemos quitar o animal, como no outro caso, é dicir, se xogamos así podemos quitar un animal, ou podemos sementar máis rápido poñendo dúas sementes. No canto de poñer 2 pingas, poñemos 2 sementes.